Familia, como estamos? Home e muller, avoa e avó, rapaz e rapaza, e tamén cadelo, ou gatiño, ou hámster, ou que sexa que teñas na casa, dame absolutamente igual. Aquí todo o mundo ten que ver o estachebo, Veña que vamos palo. Funcións de cocción, acordádevos, calor convencional, e neste caso 200 graus. Ahora imos falar tamén deso. Veña que xa estamos, Empezamos, como sempre, prequencendo un pouquichiño o forno cando facemos algunha elaboración. Poucas veces precisamos o forno xe de baleiro en plan apagadiño para empezar a nosa elaboración. Pero neste caso, vou facer hoxe unha cazola de peixe. De peixe, neste caso tamén, de abadexo. Unha cousa que a min encanta, me maravíllame e que moitas veces non estamos acostumados a comprar, e non sei por qué. Si, nos pobos mariñeiros sempre teñen esa xarretiña pequena ou abadexo grande tal, que é máis da altura, pero, de verdad, comede abadexo porque é unha cousa maravillosa. Estamos sempre ca pescada e tal. A min gústame que cando vaiades á peixería, digades, oxe que como? E que elas que saben moito, ou eles que saben moito, andan por aí e din, oxe vas levar isto. Vale, hai que ter confianza, hai que ser boa xente, acórdate desto, se eres boa xente, xa vas como peixeiro ou a peixeira, se vai dar un produto de calidade. Vale, vamos a presentar estes ingredientes porque vamos a facer unha cazola de peixe, ao que vamos a botar unhas fabas, pero tamén vamos a botar unha salsiña dun pemento asado maravilloso. Por eso temos por aquí o noso abadexo. Mirade que isto era unha boa peza, Podo pensar que podría ser algo así. Son gordísimos cando empezan a crecer. Cando son pequenos, además, van cambiando a cor. Son así como verdiciños, son máis bonitos. Abadexo, un pouco de caldo, neste caso, de peixe e marisco. Xa vedes a cor, que se mata perfectamente. Temos por aquí tamén uns berberechos. Podrían ser mexillós, ameixas, dame igual. Unha cuncha, queda moi ben. E se non temos, tampouco pasa nada. Temos aquí unhas amendoas tostadas. Temos unha cabeza de allos e un par de allos máis para ir facendo tamén un rustrido por outra parte. Con que? Con cebola e con o noso finucho. E tamén temos por aquí un chisquiño de limón e un poquinho de nata. Todo para facer unha cazola que vas flipar. Cazoliña que vamos facer hoxe no Estachebo. Moi bons días, Lidia, como estás? Bos días, Iván. Pois afortunada e a traballar no que me gusta. Oh, que certo é iso. O que estaba pensando outro día, que pasamos un tercio máis ou menos da vida traballando. Un tercio. Eu teño a sorte de que podo dicir que empecé a traballar nova, pero pode haber 4 anos da miña vida que traballei en algo que non me gustaba, pero o resto... Traballaches, o sea, conseguiche estar no que che gusta. No que me gusta, pero que é unha... É certo, É certo. 8 horas ao día, máis ou menos de media, en algo que non te gusta. Eu penso moitas veces, a min pásame, vouche dicir a verdade. Non é que ningún traballo me gustase, eu traballei de varias cousas tamén, vendendo zapatillas, de camareiro e tal, nun gimnasio, o sea, en moitos sitios, vale? E sempre me gustou. Sempre dixen, mira, hai que ir con humor, pero unhas cousas máis que outras. E tamén temos que pensar moito que o ambiente de traballo fai moito, verdad? Moitísimo. Quer dicir, pode non che gustar un día destes días que, bueno, un camareiro, cando era que deñan así a cotío bum bum, pero se tes bo rollo, se a xente da sala e da cociña se levan ben, se tes o tal e vas ao traballo como dicindo teño boa xente ao meu lado e disfrutas do que faz, é un pouco máis sinxelo. Ahora, se ainda por riba traballamos no que nos gusta, nesta cousa que nos desperta tal, na que chegas a casa e ainda te pos a buscar, e como sería eso a ti, por exemplo, entendo algún problema que, quero buscar que lle pasa a esta rapaza, a este rapaz, a este señor, ou a min, hoxe a receita quero que vaya porque na calle dixeronme na rúa que fixera. Eso é unha maravilla. E tamén é unha trampa, porque nunca deixes de traballar. Eso é certo, eso é certo. Outro día xunteime facendo 4 formacións á vez, porque quería aprender, dice, este gústame, cando me dou conta, 4 cursos á vez. Digo, vale, a vez é o tempo... Se gusta o teu traballo, unha trampa. Pasa moito tamén. Eu cociño todos os días. E non teño... Bueno, algún día tamén son convidado. Ollo, tamén son convidado, pero penso moitas veces que o de cociñar é algo que non deberías ter como traballo se é na casa. Agora, os cociñeiros que están nos restaurantes, traballo, E moitas veces non teñen ganas de cociñar. Eso está clarísimo, Mira o que vamos facer por aquí, nós. Porque hoxe a receita ha che gustar.
estou seguro. Os míticos suquets que lle chaman por aí por Baleares tamén, pero pola zona alicantina, polo Mediterráneo e tal, é unha caldeirada de peixe galego. A ver, non empecedes a flipar cando empezou. Suquet, a mí mólame fliparme un pouco co tal, pero caldeirada lle botas un pouquiño hoxe de pemento e allo, pois caldeirada cun pouco de pemento e allo, porque imos espesar a salsa. Así que é certo que nos pobres mariñeiros, cando fan unha caldeirada ou tal, igual fan un refrito despois, pero é auga directamente cocida con un cachelo, cunha historia, está boísma. Pero se podes enriquecer de vez en cando para cambiar un pouco a torna esa salsa e meterlle hoxe, por exemplo, un pemento asado tamén vale. É que nos queda tamén para outras elaboracións, vale? Collemos pementos, porfa. Porque isto é moi sinxelo. Xa dixemos máis dunha vez. Pois o pimento aí, eu non lle boto nin aceite. Últimamente a veces botaba unha pinga. Non, vai directamente a 200 graus. E hai unha cousa que vos quero comentar. E vou meter unha cabeza de allos tamén. Que vou facer ca cebola e co fiuncho que podería perfectamente ir pro forno, e por eso tamén xo quero contar a ti, porque dirás, home, moitas veces falamos de forrar enerxía, non tal. Que pasa? A cebola non me gusta no forno. A ver se me explico, Faise antes que as outras verduras. Non tosta igual, e por dentro teño que cortala moito, despois encima, e como quero que vaya a 200 grados, e que isto queime un pouco, non? Que para facer tal, vou facelo desta maneira. Pero poderíase tamén facer no forno, digo na casa, porque se alguén quere facelo desa maneira. Sabes que provei onte mesmo o forno, que nunca probara o forno encantoume, a con lombarda. Ah, por con moito allo. Con allo. E aceite de oliva, así o forno. Últimamente vou non facer, porque isto tamén é como todo. Eu tamén, sabes o que estou empezando a comer? A col, a rizada. O repolo rizo de toda a vida noso. Que chaman agora cale versión moderna. Vale, en ensalada cru. A cru nunca provei, pero así salteada. Encanta, e séntame ben, que o que tiña medo, dixen, ten cuidado a ver que pase por aí. Increíblemente. Que hai xente que abota as galiñas, mira ti. Bueno, pero en serio, que me gusta moitísimo. Mirad o que facemos nós, aquí. Abrimos un pouco os allos. Collo un chisco de aceitiño, boto así, e directamente tamén para aí. Mirad. Meto así un paquetiño. Que rico un allo asado. Com? Que rico un allo asado. Sabes o que pasa? Que este é un papillo, fan un 0, despois pa o pan, como dixeches ti, un pouco de manteiga e azúcar. Eu escoito. Non, en serio, un queixo, unha anchoa, un aguacate, unha colombarda que digo... Pemento asado? Un pemento, maravilla. E así, tal cual están, pro forno. Espera un segundiño que veño agora. Mirade, isto, o que vos dixen, 200 graus. Por que 200 graus? Porque quero que, como se chaman agora, en plan, tatemado, como din os mexicanos, non? Que se vaya facendo desas súas sabores ben bonitas e que se vaya asando ese allo. Que teñe ese allo, porque está facendo como unha especie de papillot no papel de aluminio, o que fago, que é moi interesante, é que vaise condensando e vai quedar como unha marmelada. Entón, despois, vamos facer unha salsa que é o que vamos a acompañar con todo isto. Entón, a salsa, como vos dicía, ímola comezar agora, vale? Con esa cebola, máis con ese fiuncho. Así que traemos por aquí, mentre eu boto unha pingueira de aceite. Isto é unha maravilla. Vale, outra cousa que vos quero comentar. A veces empregamos allo porro, algunha historia desa tal. Bueno, pois hoxe, fiuncho, vale? Neste caso, creo que lle vai dar un toque maravilloso, e xa vos dixe máis dunha vez que ten un toque así como anisado, e a moita xente que non lle gusta, cando cociñas como outros moitos alimentos, vai cambiando. Así que non te preocupes na casa. Emprega este tipo de historias. A min gustame moito. E sobre todo cos peixes. E pros caldos tamén. Xunto co apio, vale? Que é o terno olvidado últimamente por aí. Veña, imos comezar logo con isto. Imos facer unha xuliana porque despois aquí hai tamén pos gustos. Sabes que na cociña estamos facendo cousas e di, bueno, pois hoxe vamos a triturar todo. Eu quero triturar despois o pemento. Poderíamos buscalo en liscas por aí, pero quero que espesar a salsa. Por eso que vos decía o comezo desas caldeiradas, vale? Pero neste caso, se queres deixar isto despois en xuliana e botar a salsa por riba, tamén poderías. A min gustame que se note. Para que teña algún tropezón, vale? Eu, por exemplo, hoxe igual fago che caso. E se non, trituro todo, xa se verá. Xa se verá. Bueno, entonces que? A ti as cazoladas de peixe gustan ou non? A mí é raro que algo que leve peixe non me guste. Non che guste, non? Sí. Non son moi de, por exemplo, de peixe azul con espiñas. Mira, vou dicir. Como isto? As sardiñas. Sí? Non podo cas sardiñas. Por que? Porque levan moitas espiñas. Mira que non tive unha experiencia como a túa de... Iba a dicir, iba a Pero flipar. é como, hai cousas que non me compensan. O traballo. Eso diga, sabes que di miña nai cas nécoras? A min pásame cos mariscos, que a maioría dos mariscos non me compensa o traballo. Peciceira. É dicir, non me encanta tanto o sabor como pecir paso o traballo. No, entendo, claro. Gústame outras cousas, pero en xeral é raro que algunha elaboración con peixe non
non me guste. De feito, sempre que como fora, priorizo elaboracións con peixe. É raro que pida algo que leve, por exemplo, carne. Non, vou tirar máis. Sempre con peixe. Eso xa o sei, que xa dixete máis dunha vez. Ou con outras cousas, non é o que máis me tira. Vale, e digo eu, vamos a usar un pouco máis de lume aquí para que vaya isto tosterreteando. Cando falas das espiñas, cando a sardiña é ben pequena non tes ese problema, non? Sí, pero tampouco me encanta ese sabor tan forte. Gústame o sabor máis suave no peixe. Unha peixe. xouviña, unha sardiña pequena. Como, pero non. Fritida cun pouco de fariña de garabanzo. E que quede ben crocante e comela dende enriba hasta baixo do cu á cabeza. Dame igual, da cabeza ao cu, todo. Prefiro a xouva, Buah, moito me gusta, A min eso gústame e moito, ademais, en serio. Vale, pois mira, nós neste caso imos empregar, porque isto tamén é unha cousa que moitas veces falamos ti máis eu, e que queremos que a xente o teña na casa ben collido, que é o peixe que che dé a gana. Vale, o que che guste, se non o che que teñas ben de prezo. O que teñas ben de prezo, claro, o que estés en día de tempada, produto de proximidade aquí en Galicia, por favor. Vale, dende a cebola que a planta aquí o veciño. Ata calquer cousa, vale, porque mira, os berberechos, estas cunchas. Conxelado tamén, lembramos que non ten ningún mal. Eu buscaría produto galego, neste caso, vale, ainda conxelado, produto galego. Moitas veces pasan as conservas, non me vou meter con outros países, pero que nós temos un produto brutal. Entón, ir coller un mexillón de Chile, cando tes un mexillón galego, pois igual tal, que pasa? Non ten moito sentido, non? Eu apostaría sempre por produto da proximidade, por produto da nosa costa. Kilómetro cero. Exactamente. E sobre todo porque, bueno, sempre vai ter un pouquiño máis de tal. Que ás veces vexo que, por exemplo, en mercamos produtos ecolóxicos que veñen de Nova Zelanda, sabes? E non mercamos produto kilómetro cero, que ten menos impacto. Menos impacto e menos todo, escoita. Home, eu non digo son as casas grandes, non entendo moito eu de como se chama... De agricultura ecolóxica. De agricultura ecolóxica, non, por cales son os baremos. Sí. Eu entendo que sei o que é ecolóxico, máis ou menos, pero se lle boto desto, pues, xabón potáxico, que eu creo que un día escoitaba o tal, que podería entrar de ecolóxico, pero se xa botas, sabe Dios que cousa, xa non entraría. Entonces aí anda un pouco, déxame lavar isto un segundiño. Non, anda por aí a cousa. Ten que ver co cultivo, como de cultivo, pues, que se bota a hora de cultivar e que non se bota, non? Pero quer dicir que perfectamente pode ter un selo de ecolóxico un kiwi de Nova Zelanda. Por Claro. eso digo que hai que ser tamén coherentes cando mercamos, non? É dicir, si mercamos eso para disminuir pues, o impacto ecolóxico, pues non ten moito sentido traer un kiwi que ven en avión. Evidente. Tendo aquí, quero dicir, tendo aquí. Tendo aquí. Pode haber produtos que non hai aquí, pero hai outros que sí, non te podes explicar mellor, tes toda razón, e cando tes razón, tes razón. Sabes o que pasa? Que, por exemplo, eu, cando faço do kiwi, a mí casi se me dan unha reviravolta agora mesmo. Meu pai, en paz descanse, deixou na nosa finca un quiveiro, que eso temos kiwis para toda a zona de Cortiñán, para todos temos kiwis, alucinades. Teño kiwis para todos, e ricos, A miña boa ten tamén kiwis. Buah. Danse moi ben aquí en Galicia, creo que é unha cousa que se vai bastante... Fai tempo de onde viñan, pode ser que viran de Alemania, o estou inventando, non sei, Sei que mirar algunha vez de onde viñan, pero non... Non sei viñan tanto. de algún clima así como frío, pero non recordo de onde. Eu sei que aquí danse moitos, porque moi hai outros froitos, como a laranxa, non? Que sí que nos pasa. Eu non digo que non hai laranxas boas aquí, pero pasa que pasa moita tona, máis ácida. A mí gústame, menos zume, non? Pero sí, eso non me importa, sabes o que pasa? Moitas veces, pero isto non me digades que non vos pasa. Isto tamén entendo que será a raza, Cuidado aí que non me vou meter tal. E que habrá xente que terá pois máis ricas outra. Pero tasca mítica laranxa, que pensas que vas ter unha comida que unha maravilla, unha tona gorda, tal, e de repente pasa é unha tona así, e tes unha laranxiña no medio así. Eso pasa moitas veces. Pero bueno, o que dicimos, temos que apostar por o produto de proximidade, do kilómetro cero, e ir mirando nestas cousas. A min pareceme interesantísimo. Sobre todo porque, ademais, de estar apoiando o produto local e a xente que nos rodea, que tamén é interesante, polo impacto que dixeche antes, e porque está mellor. Que está máis rico, sen cámaras, sen tal, que está máis rico, que de verdad pasa iso. Os alimentos da súa temporada, a ver, pode variar lixeiramente o valor nutricional, pero non é significativo, pero o sabor sí que cambia, claro. Por suposto. Cando colles un alimento no seu punto óptimo de maduración e non cando tes que colleitar verde despois que madura artificialmente. Eso está pasando moito, que a xente me para na calle cos tomates. Tomates da casa, os ovos da casa, as cousas aquí de Galicia, flipas. E, por certo, estou aquí así ahora pensando, o kiwi ven de China, Sí, de aí polo Himalaya ou por aí anda estar. Despois miramos. Vamos mirar, pero vai ti... Vamos facer unha cousa. Ti que estás na casa. Agora vas mirar aí un segundiño de nada, cando acabe o estache bo, se queres facelo agora mentre faz tamén, pero non pares, non cambies,
vale? E dime se o kiwi ven de Alemania ou de China. E a ver quen gañou. Que pena que non o podo dicir, non teño nin idea, pero igual creo que é de China. O que pasa é que despois en Alemania igual se daban ben tamén, non o sei. Mira, así, esmagadiños, porque eu como che dixen, sabes o que vou facer, non? Triturar todo despois con aquelo. Deña, vamos facer unha cousa porque eu creo hoxe que vexan esa historia da salsa e como vai quedar. Así que, polo de agora, o que imos facer nós é o seguinte, mira, isto ten que collerse rustrido. Vamos a subir un pouco o lume. Se sabedes que a mí gustame que vayan collendo algún toqueciño. Temos aí un pouquichiño de caldo, temos todo. E sobre todo, ahora que temos así, isto parece tamén un pouco un arromesco, non? Encántame romesco, pois sí, sí, porque ten o froito seco, ten, bueno, verdura asada, Está pimenta, afiando, non? sí. Ese tipo, a verdura asada en vez de tomate, pois pemento e Non allo. ten pan, pero asado, bueno, non leva sí. pan, non pasa nada, Sí. non vai levar, moi ben, non leva pan, e tampouco vai levar ese toque de vinagre, pero ten un pouco de limón. Entonces, non é un arromesco, pero estamos intentando facer con estas cousas, e dame igual, mañá que sexa unha cabaza, unha cabaciña, que sexa unha remolacha, ou que sexa empregade verduras, como falamos foi un momentiño, de proximidade e ir facendo estas cousas. E nós, que temos que esperar un anaco a que eses pementos acaben de se facer e que eso se vaya rustrindo, vémonos agora! Chiquilichas, que anda! E así miramos onde veñen os kiwis. Pois sabes que os kiwis non eran de Alemania. Ai. Donde eran? Do Himalaya, creo. De China, de por ali. Sabes que ás veces a cabeza mestura conceptos. Sei que había algo Pasa que temos moitas aquí veces. en Galicia que viña de Alemania. Pois non é o kiwi. Se alguén sabe que era ese alimento que importamos de Dalle Alemania, aí, que hai mo moito diga. inmigrante de Alemania. Dalle. Non pasa nada, perdón. Menos mal. Por que non apostaríamos a algunha ceniña, algunha historia rara? non Que aposto. maravilla. Mira. Non creo tanto en min como para apostar. Vale. Ai, Dios mío. Sí, hombre, sí. Vale, cebola e fiuncho, témolo aí. Tostadiño perfecto. Eu empecé esta batalla e quería acabar con esa historia. Mira, truco do almendruco, vale? Para que saia a pel perfecta desta maneira, vale? E que todo vaya no seu sitio e podades non estar aí facendo igual. Cando saian do forno, directamente a un tupper, vale? Tupper, un cunco cun papel film por riba, unha ola, unha pota cunha tapiña. Dame absolutamente igual. Por qué? Para que ese bafo, vale? Ese vapor, faga que despois isto vaya todo no na súa sintonía. Así despois abrimos desta maneira, vale? Collemos esta puntiña que xa teño por aquí, quitamos as sementes que podan ter, e temos o pemento perfectamente Que a min asado váleme perfectamente e limpo. catona, Como? Que a min váleme perfectamente catona. É porque vou a triturar. Entón non quero que me queden os pelos, despois así non teño que tampouco pasar polo chino nin por nada, vale? Viña, e pa dentro tamén. Se vai algunha semente, é verdad, non pasa absolutamente nada. Un pouco de pel, tampouco, non pasaría nada de nada. Aquí o que temos agora é o seguinte, vale, quitamos isto, vale? Temos unha auguiña e non lle botamos nada. Unha auguiña dese pemento, que é o que va, a auga propia que vai pasando. Isto vou sacar por aquí. Ese allo que tamén xa como unha marmelada, como dicíame Lidia. Eso parece... Epa! Do chan non pasa. Dicía Lidia. Eso parece unha espinilla, un grao. Moito me gusta aí estallar nel. Que vos pasa? Eso é cousa de mulleres. Que? Non Isto é unha cousa que non debería dicir, pero é verdad. No, A é miña certo, moza, é certo. a miña irmá, a miña tal. Non A miña todas, amiga Noelia obvio, pero- dicía que tal. Non todas, pero eu non vin a ningún colega na miña vida, por favor, A min poucas Déixame- cousas pareceme máis placenteiras. que un grau con pus. Sí, é o momento... No, eso no, é o momento de explotar. Ese... É como... Non o vexo. Pemento, o que vexo é isto. Pemento, allo, vale? Mirad agora. Típico, por eso decía dos froitos secos. Neste caso son amendoas, tan tostadas, pa dentro, tal cual están. Veña, fora, isto por aquí tamén. E agora, un pouco de nata, un chisquiño de nada, para que non se suicide ese limón, un chisco, mirade. Dalle un toque de cremosidade que vai quedar moi ben. Non nos pasamos nunca. E temos por aquí tamén un chisco deste caldo, vale? Este caldo por aquí. E como non, un pouco do propio caldo de que? Dos pementos. Dos pementos, home. Aí temos unha salsiña que vai meter medo. Se precisa un pouco máis, un pouco máis. Aquí, unha boa presiña de sal, vale? Eso é. E o que fago tamén é rapidamente coller o que che dixen antes, esta cebola, este fiuncho e metelo aquí. Así que agora, simplemente, eu quería que vexades isto, porque como vamos facer unha salsiña, isto mete medo, en serio,
Isto que Eso temos é para espesar o a É para que non caldeirada. sexa un caldiño, unha auga sola, e que despois moitas veces tiramos ou queda un caldiño de peixe, vale? Mítico que se fai en Fisterro, por aí, ou calquer... Debe igual o pueblo que sexa, vale? Fan a caldeira, despois esa auga, escórrena, como se facía sempre, queda esa pataca, ese tal, e botas un pouco de pemento. A auga hoxe queda toda aquí, toda dese pemento. Entón, o que vou facer eu, deixar isto así, póñome a miña falcatruada, xa sabedes como vai isto, onde está a nosa... A tapa, aquí. aí atrás. A tapa estaba aquí, perfectamente. Vou facer unha cousa, que isto medio caera. Como cheira. Nada, listo. A que vai ben? É unha maravilla. E deixademe aquí, ahora sí, un anaquiño de nada, vale? 5 segundos para non facer moito ruido, e metemos xa. Empezamos co pescadiño, con todo, co peixe, vai meter unha maravilla. Trituramos! E chisquirichasque. Dios mío, que maravilla de abadexo, Lidia. De abadexo, de receita, de berberechísimo, que temos aquí unha cousa maravillosa. Ademais, outro día estaba mirando, cando pon así nas etiquetas do prezo kilo e tal nas conservas, mima, onde vai un berberecho? E nós na casa que os tiñamos aí sempre, ao lado dos pés, aí na Coruña, eu comía berberechos, pillados por min, agora xa non che deixan. A crema ben pasadiña dese pemento con a maravilla. E esta tixola xa con lume. E mirade que abadexo, por favor. Vamos facer unhas porcións e tirar millas, simplemente. Auténtico, auténtico. Pois mira, xustamente nesta receita temos representados diferentes tipos de ferro, non? Que fontes de ferro temos na receita? Temos o abadexo, peixe, temos a ameixa e temos as fabas. E venme moi ben para explicar que hai diferentes tipos de ferro, non? Vale. Hai o que se chama ferro hemo, que é o que está presente en peixe, en marisco e en carnes, e temos o ferro que se chama ferro non hemo, que é o que está en legumes e no ovo, principalmente. Vale. Por que saber esta diferenza? Porque temos un que se absorbe razonablemente ben, que é o do peixe e o do marisco da carne, e outro que se absorbe regular. Vale, por eso que é importante sabelo para mellorar a súa absorción con algún truco. Vale, o sea, trucos a mí interésame eso, entón, a ver. A ameixa, bueno, debo dicir antes que a ameixa ten moitísimo máis ferro que o abadexo. É unha das fontes, das mellores fontes de ferro, tanto en cantidade como en... Que están vivos! Estos son berberechos, non son ameixas. Hai ameixas, berberechos. Pero berberecho tamén, a ameixa leva, non? Estaba pensando, mira, ameixas de Alemania. Escoita unha cousa, o berberecho enfadouse e chamoulle a almexa e fixo... E empezou, pipán! Cuidado aí, cuidado aí. Berberechos de Alemania. Exactamente. Pois mira, berberecho é o que ten máis cantidade de ferro e tipo de ferro. Por tipo de ferro, por cantidade, xa non sei o que digo. O abadexo ten menos, pero igualmente teñen ese ferro que se absorbe moi ben. Como podemos mellorar a absorción deste ferro que se absorbe regular? Pois a vitamina C favorece que absorbamos unha porcentaxe maior dese ferro. Vale. Como pode ser a vitamina C? Pois incluir unha froita na sobremesa, por exemplo. Perfecto, vale. que froita meteríamos? Bueno, a ver, neste caso na receita temos limón. Temos un pouco de limón que é para... Mira como esvarou por aí, que estou flipades como vai, Calquera froita na sobremesa, hai froitas que teñen máis vitamina C que outras, pero en xeral son boas fontes de vitamina C. Pero o pemento, por exemplo... O pemento, que pasa? Que a vitamina C é sensible ao calor, que decir, pérdese cas altas temperaturas. Importantísimo. Por eso, como a froita comemos en cru, na sobremesa sempre vai a ser. Colle máis fabas mentre me vas contando que este interesa. O sea, vale, claro, o perexil, que tamén sei que ten vitamina C, se fora en cru tamén valería. Pero claro, que sexa en cru. É que non botamos tanta cantidad ao final de perexil, non como comer unha mandarina ou unha laranxa, pero non só os cítricos, totalmente. Os kiwis, os de Alemania non, os de aquí. Sí. Os kiwis tamén son boa fonte de vitamina C, as fresas, os fresóns, a piña, vale, hai moitas fontes de vitamina C. Vale, pero, bueno, a piña tamén. Vale, pero é unha forma de que a xente na casa saiba de como se pode ir facendo esa historia. E tamén pasa ao contrario, temos cousas que inhiben a absorción deste tipo de ferro, que perxudican. Pois, por exemplo, unha delas é o calcio, vale? Outra é sustancias que están presentes no té, no café, no viño tinto, ou no cacao, no chocolate. Por iso que tomar de sobremesa un café con leite, por exemplo, que café máis calcio, ou un té ou comer con viño tinto, pois pode inhibir a absorción deste tipo de ferro. Ollo aí, escoitade, que eso sí que me parece interesante, vale? Porque o café tal, que hai costumes que están aí instauradas e que despois xa xente que nos fala estudiada como a ti e que ten tal, a mí me parece máis unha auténtica maravilla, vale? Cuidado, porque por eso será moitas veces que se fai a legume que comela con isto, e que eu tamén teño escoitado moito, Vale, eu, que non me quero queimar. Aquí empezamos tamén, teño un pouco máis de caldo, vale? Mira, pásame o caldo, bótame aquí, bautízame un pouquiño máis eso, viña, voña un pouco máis de lume. Aí, listo.
Eso é. Estamos agora dando esa textura a nosa salsa que máis nos guste. Mira o que estou aquí a facer. Teño unhas fabas xa cocidas que moitas veces empezamos arroz, empezamos patacas. Outra, mira que rápido, unha faba xa feita, témolas aí, desconxeleina, ou colles unha dun bote, dame absolutamente igual, e temos eso tamén para darlle moitísima proteína aos nosos platiños, sí ou non? E agora, vale, salpementado, e empezamos a colocar aquí. Ves ou non ves? Isto é unha maravilla. Agora entón, se eu lle como un par de kiwis alemáns ao principio e ao final, que eso dá un pouco igual, non? Sí, isto é especialmente importante en certas etapas da vida nos que requerimos máis ferro, vale? Por exemplo, na etapa 6 meses, 12 meses, é dicir, cando os bebés comenzan a comer, hai unha etapa de crecemento moi rápido que precisa altas cantidades de ferro. Na adolescencia, que é outra etapa, non? Onde medramos moi rápido, aí se necesita moito ferro. As mulleres que teñen menstruacións abundantes, non? Vale, eso, a mítica anemia ferropénica da que falamos moitas veces, non? Deportistas, non? Os deportistas teñen máis risco de padecer anemias, por exemplo, ou carencia de ferro. No embarazo, especialmente no terceiro trimestre do embarazo, tamén unha etapa onde as necesidades de ferro aumentan moitísimo. Bueno, é simplemente ter en conta estas cousiñas, sobre todo se estamos nunha etapa de especial requerimento de ferro, non? Evidentemente, pero eso parece interesante porque todo o mundo debería saber, que é o que che digo sempre, de por que non temos conocimientos dende a escola de nutrición, para que tiñas máis traballo ti, pero bueno, pero en serio, valía moito a pena. E nós, aquí agora, sabendo xa un pouco eso da vitamina C, ácido ascórbico. Ah, moi ben. Eso aprendilo de ti. Vale, temos por aquí esas fabas. Esa historia, esa salsiña que vai meter medo, que vai acabar de cocer. E, polo tanto, agora, isto vou no relar con un pouco de verde hasta por riba tamén. E vou empezar, mirade que bichos son. Mirade que bichos, limpiños, por favor, limpiños 4 ou 5 veces, vale? E imos empezar a que abran aquí. Polo tanto, teño a tapiña, que tamén me vai valer, e esa propia auguiña que vai salir do berberecho, non a meixa neste caso, vale? Vamos a acabar de darlle o toque final. O limón, a última hora de todo, dentro de 5 minutiños, cando isto acaba de abrir, vale? Venga, estes 4 máis tamén me valen. Acabe de abrir, relamos un pouco por riba, algo de perexil, ceboliño, que nos dé a gana, e chisqui chasqui, de verdad, 5 minutos de nada, empratamos, receta feita, e vas lipar como sabe. Veña! Hoxe cociñamos cazola de peixe con salsa de pementos asados. Comezamos poñendo os pementos e unha cabeza de allo envolta en papel de aluminio cun chisco de aceite, nunha bandexa para asar no forno uns 40 minutos a 200 graus. Mentres picamos cebola, fiuncho e un par de dentes de allos machucados para rustrir cun chisco de aceite, cociñando ata o punto perfecto, para logo triturar cos pementos e os allos asados, xunto cos xugos da súa cocción. Unha amada de améndoas, un chisco de nata, caldo e sal, ata conseguir unha textura ben cremosa. E de seguido, incorporala á tarteira xunto coas fabas cocidas, o abadexo cortado en anacos e nos últimos intres, os berberechos, para acabar empratando con reladura de limón e ceboliño picado por riba e comezar a papar. Hai pratos que un cociña e di quero probalo xa. E aquí anda. Vaya pintada ten isto, mira ti. Mira, este ten 2. Ai, os berberechos gustanlle. Berberechos, abadexo, unhas faviñas que xa estaban cocidas e unha salsa de pemento, unhas améndoas, con 4 historias que mete medo. Isto é unha auténtica cazolada do Está Che Bo. Auriño! Que dalle moi ben o pemento.